É un proxecto de lei que non ten en conta os informes xurídicos que poñen en cuestión determinadas decisións... Vaya rematando, por favor. Remato, señora presidenta. Determinadas decisións que son esenciais para conservar a calidade dos servicios públicos no noso país. En definitiva, estamos diante dun trámite de lectura única que o que pretende é impoñer unha mordaza para que neste país non poidamos debatir de que tipo de servicios públicos queremos. E quen é responsable diso é quen se senta na presidencia da Xunta e quen foi incapaz de darlle a este país respostas. Quen se comprometeu a resolver o problema económico de Galicia e hoxe o único que fai é fuxir cara adiante sin darle respostas a este país. Polo tanto, imos a rexeitar o trámite porque é un auténtico atropello e é unha decisión que, desde logo, convirte a este Parlamento nalgo decorativo e non no centro da vida política para os galegos e para as galegas. Nada máis e moitas gracias.